Ola, que tal? Chámome Héctor Cajaraville, son escritor. E cando a Asociación Galega do Libro Infantil e Xuvenil, Galix, se puxo en contacto comigo para ofrecerme a posibilidade de realizar algunha actividade ou facer algunha pequena achega de cara ao Día do Libro, este Día do Libro tan especial, tan diferente ao doutros anos, nos que non imos poder realizar actividades na rúa ou na escola ou en librerías ou bibliotecas, senón que o imos ter que celebrar cada un e cada unha de nós, pois, nas nosas casas, aínda que parece que a situación non se vai prolongar moito máis no tempo e o mellor para a semana, se temos sorte, pois xa podemos volver a andar de novo polas rúas e recuperar pouquiño a pouco a normalidade das nosas vidas. A min o que se me ocorreu foi ler un cachiño de algún dos meus libros. En concreto escollín este, de título Kusuma, unha obra de literatura infantil que ten como protagonista a esa faisán multicolor que aparece aí na cuberta e que tamén se chama Kusuma. O que vou facer é lervos só a primeira páxina para que aqueles e aquelas que teñades curiosidade pois continuedes a vosa lectura pola vosa conta e acompañedes a Kusuma na súa viaxe. Capítulo 1. Un mar de palmeiras. O faisán de Caltín é a ave máis fermosa do mundo. Esta afirmación pode semellar un tanto atrevida, porque a competencia por este título é moi dura. En todos os recunchos do planeta hai paxaros fermosísimos, tan esveltos, tan gráciles e cun colorido tan cegador que non parecen reais, senón produto da fantasía de algún xenio da pintura posuído por un inspirado delirio creador. Pero quen viu un faisán de Caltín non ten dúbida de que a súa beleza está por riba da de calquera outra ave. Por se alguén non coñece esta especie, a súa descrición é a seguinte: imaxinade un arco da vella ao que lle nacesen ás patas e unha cola en forma de abano, e unha cabeza pequeniña rematada nun peteiro longo e dereito coma unha agulla. No faisán de Caltín, a natureza xuntou todas as cores do mundo, e mesmo hai algunhas cores que só existen porque aniñan entre a súa plumaxe.